Alexia nacera e criárase na zona de Urzaiz, en Vigo, nun barrio que sempre lle parecera vivo, humano, feito de rostros coñecidos e de pequenos negocios onde o trato era máis importante ca o prezo. Dende pequena, lembraba acompañar a súa nai á panadaría, onde o arrecendo a pan quente se mesturaba coas conversas pausadas dos veciños. Aquel lugar non era só un sitio para mercar, era un punto de encontro, unha pequena comunidade que se recoñecía no día a día. Co paso dos anos, Alexia medrou, pero tamén o fixo a cidade, e non sempre na dirección que ela consideraba xusta. Durante moito tempo, os alugueiros na zona foran accesibles. A xente nova podía independizarse sen marchar do barrio, e os negocios familiares resistían, adaptándose como podían aos novos tempos. Pero pouco a pouco, algo empezou a cambiar. Cando se comezou a falar da estación intermodal, Alexia non o viu con malos ollos. Ao contrario, parecía unha idea lóxica. Centralizar o transporte, achegalo ao corazón da cidade, facilitar a mobilidade. Lembraba perfectamente as conversacións co seu pai e cos amigos de toda a vida, coincidindo en que tiña sentido. A antiga estación de autobuses estaba mal situada, e aquela nova infraestrutura prometía melloras. Mais o que non esperaba era todo o que viría despois. Co inicio das obras do centro comercial Vialia, a paisaxe comezou a transformarse a unha velocidade que inquietaba, as vistas privatizábanse. Onde antes había espazos máis neutros ou edificios con historia, comezaron a erguerse estruturas modernas, pensadas para un consumo máis rápido, máis impersoal. E con elas, chegaron tamén os cambios máis duros de asumir. Os prezos empezaron a subir. Ao principio foi algo casi imperceptible, pequenas subidas nos alugueiros que algúns asumían resignados. Pero axiña se converteu nunha escalada constante. Vivendas que antes estaban ao alcance de moitas familias pasaron a ser inalcanzables. Baixos comerciais que durante décadas albergaran tendas de barrio quedaron baleiros ou foron substituídos por negocios alleos á identidade da zona. Alexia comezou a escoitar historias que antes non existían, veciños de toda a vida obrigados a marchar, comerciantes pechando porque non podían facer fronte ás novas rendas, mozos que xa non podían quedar no barrio onde medrara. E non era só unha sensación persoal. Nas reunións informais, nas conversas no portal ou nas colas das tendas, todos coincidían. Urzaiz estaba a cambiar, e non para mellor. Incluso os hotéis da zona, que en teoría se beneficiaban do aumento da actividade, comezaban a expresar preocupación. O encarecemento xeral estaba a tensionar todo o ecosistema urbano, facendo máis difícil manter un equilibrio sostible. Pero o que máis lle doía a Alexia era ver como ese cambio se infiltraba nos detalles máis cotiáns. A panadaría de sempre, aquela onde ía coa súa nai, seguía aberta, pero os prezos xa non eran os mesmos. Unha barra de pan, un doce, algo tan sinxelo, convertíase nun pequeno luxo. Era, para ela, un síntoma claro, a xentrificación non só transformaba edificios, senón tamén a vida diaria das persoas. E como se non fose suficiente, empezou a notar outro fenómeno, a proliferación das vivendas de uso turístico. Pisos que antes estaban ocupados por familias convertíanse en aloxamentos temporais. As luces acendíanse e apagábanse con ritmos alleos á rutina do barrio, e os rostros coñecidos eran substituídos por visitantes de paso. Alexia sentía que a esencia do lugar se diluía. Unha tarde, mentres paseaba por Urzaiz, detívose fronte a un local baleiro. Lembrou o que fora antes, unha pequena tenda de ultramarinos onde o dono coñecía a cada cliente polo seu nome. Agora, o escaparate estaba cuberto de papel e un cartel anunciaba a súa disponibilidade a prezo de mercado. Suspirou fondo. Non era contraria ao progreso, nin ás melloras na cidade. Sabía que Vigo debía evolucionar. Pero tamén cría que ese crecemento debía ser xusto, respectuoso coa xente que lle daba vida aos barrios. Non se trataba só de edificios novos ou infraestruturas modernas, senón de manter a identidade, a accesibilidade, a humanidade. Aquel día, Alexia tomou unha decisión. Non podía quedar só na preocupación silenciosa. Comezou a informarse, a falar con asociacións veciñais, a asistir a reunións. Quería entender, pero tamén actuar. Porque sabía que, se ninguén facía nada, Urzaiz corría o risco de deixar de ser o fogar que sempre fora. E mentres camiñaba de volta á súa casa, entre rúas que coñecía de memoria pero que xa non sentía iguais, pensou que aínda había tempo. Tempo para defender o barrio, para loitar por unha cidade onde todos tivesen cabida. Porque para Alexia, Urzaiz non era só un lugar no mapa. Era a súa historia. Estaba disposta a protexela.
Visita a nosa páxina web o rexistroesquecido.wordpress.com e non che esquezas de seguirnos en X na conta O Rexistro e en Facebook O Rexistro Esquecido. Grazas pola túa visita.